54,8% dos casos de violencia de xénero en Galicia acabaron con sobreseimento. Galiza ten o terceiro dato de sobreseimento libre máis baixo de España, é dicir, naqueles donde a denuncia é inviable porque os feitos denunciados non constituyen delito, pero ten o dato máis alto, un 53,4% do Estado no que se refire a sobreseimento provisional, é dicir, cando se considera que non hai base para unha condena. A detrás destas decisións judiciais pode estar unha versión da vítima, según o fiscal xefe de Santiago, que non é suficientemente precisa, que ou a súa decisión de non declarar contra a súa parella ou de non ratificar a denuncia, tal vez por unha reconciliación. É un insulto ás mulleres estas declaracións do fiscal de Santiago. En 10 xulgados de Galiza se rexeitaron todas as solicitudes de protección á víctima, todas. En o Partido Judicial de Lugo, un 78% de rexeitamentos de protección. Por eso nos parece importante engadir a nosa enmenda a esta proposición non de lei, solicitando do Fiscal Superior de Galicia un informe sobre cada un dos casos de sobreseimentos libres e provisionais sobre as denegacións das ordes de protección ditadas nos xulgados de Galiza en relación coas denuncias de violencia de xénero, para que este Parlamento poda facer un análise que conleve a unha maior protección das mulleres galegas. Nada máis, moitas gracias. Gracias, señora Martínez.